Zalapastrans, Tolainas, Moinante... Se nun videoxogo aparecen estas palabras, pois a min xa me tedes gañado, que queredes que vos diga? Benvidas boa xentes a Recuncho Gamer. Hoxe imos falar de Yuppie Psycho, o xogo de Baroque Decay que acaba de recibir unha expansión que se chama Executive Edition. Yuppie Psycho ponnos na pel de Brian Pasternak, un rapaz do rural que recibe unha misteriosa carta dunha oferta de traballo. Trátase da descomunal empresa Sintracorp, no que descubrirá unha rede de situacións escuras e perturbadoras e no que nada é o que semella. A súa misión será matar a amiga que está detrás de todo o funcionamento da compañía. Todo isto transcorre como se fose unha aventura gráfica con pequenos toques de puzzles e de xixilo, un pouco Metal Gear Solid por momentos. Só que a esconderse, nada de andar disparando. Con esta idea de aventura, en moitos casos, a xente que coñece clásicos de LucasArts ou Maniac Mansion pois estará máis avispada a hora de resolver os puzzles, pero aínda así, dándolle un pouco voltas e explorando ben os escenarios, non teremos maior problema en ir avanzando no xogo. E ademais, como dicíamos, combinará con momentos de terror e de xixilo que nos levará a meternos dentro de armarios para evitar males maiores ou debaixo de escritorios, ou usar lápices para evitar sistemas de vixiancia. Como vedes, todo moi material de oficina friendly. Yuppie Psycho, como vemos, aínda que bebe moito de clásicos de máis de 20 anos, consigue sentirse fresco porque é un control máis dinámico que estas aventuras, semellante ao que podría ser un Zelda de vista cenital. Aínda que haberá cousas como sistema de guardado, ao estilo de máquinas de escribir do Resident Evil, ou algunha xestión do inventario que lles poda botar un pouco atrás aos menos iniciados. Non é nada que arruine a experiencia de xogo, pero en algún momento botaríamos de menos algún punto de autogardado máis. Aínda así, non vos cortedes, hai alimentos para comer e repoñer vida, así que non andedes con el aí ao mínimo, que logo terminas como xente rácana no comer como eu. Non entraremos en detalles para non arruinar a historia, pero é tan tola como interesante. Non só a premisa de matar a Mega nos dá unha idea da tolemia na que andamos metidos, senón que contamos cun abano de personaxes e situacións que nos deixarán entre o medio e o escache, a rir. Especialmente con personaxes como o Trasgo, ou era un Trasno? Trasgo ou Trasno, unha das dúas. Ou Marta Sosa, a nosa compañeira de sala, a que nunca lle pidades que vos axude a facer unha bomba de fume nunha festa. De feito, quen coñeza a serie de anime Paranoia Agent pode chegar a ver paralelismos nese xogo do que é real ou non nesta historia e tamén ese toque surrealista en moitas das situacións. Ademais, ese toque de humor lévanos a referencias que se fan a obras de George Lucas, non só as galácticas, escenas de burocracia que parecen unha das 12 probas de Asteris, e tamén temos un videoclub dentro da propia oficina, que é o Videoclub Misterio, no que non se pode evitar que a cabeza vaya a The Ring. O apartado gráfico opta polo pixel art, na liña do anterior xogo do estudio, o Conde Lucanor, e neste caso conta con fortes influencias de animación xaponesa, sobre todo nas cinemáticas e nas ilustracións das personaxes durante os diálogos. O concepto visual non se queda nun pixel art plano, senón que complétase cunha forte énfasis na iluminación dos recintos, nos que en moitos casos teremos que tirar de lanternas ou outros obxetos para poder recorrer as salas deste edificio. E tamén haberá outro tipo de efectos visuais que, para non meterros en que situacións, pois así non destripamos. A música corre a cargo de Michael Garrod Kelly, que logra mezclar ambientes que nos poden recordar ao Persona 3, por exemplo, quizáis por ese toque xaponés tamén nas conversas, en ese ambiente de mazmorra que non sabemos sair, pero que tamén sabe crear tensión cando require. E niso tamén acompañan os efectos sonoros, que se ven algunha locación ás veces sintes un pouco rara, en xeral o que consigue é que un xogo cun apartado gráfico sinxelo consiga cotas de tensión que xa lle gustarían moito survival horrors. E iso consigo gracias ao son. Como sempre neste tipo de xogos, moi recomendable xogar nun sistema estéreo que nos permita saber de onde veñen os perigos. Ademais das referencias citadas, outras que se me viñeron á cabeza xogando este xogo foron o regueiro de sangue sobre fondo negro, como moitos recordarán do Max Payne, que nunca envellece, sempre funciona, e logo que hai momentos que se sinte como a infiltración ao edificio Shinra no Final Fantasy VII. Shinra? Shinracorp? Sintracorp? Seguro que hai algo de homenaxe, non? E por último dicir que o contido novo desta edición ampliada intégrase dentro do argumento do original, non é un pegote. De feito, un dos enfrentamentos que se engadiron foron unha das miñas pasaxes favoritas do xogo e eu sentino como se fose unha cousa natural. Non é como cando che chantan unha illa
aí no mapa que non estaba, vas a ela e visítala e xa está, o resto do xogo non sabe nada diso. E, de feito, polo que teño entendido, nalgúns casos sí que mellora a profundidade de algunha das personaxes secundarias das que non se coñecía tanto na edición original. Así que este Yuppie Psycho, un xogo que aproveita tamén para falarnos do clasismo e un pouco da relación non sana co traballo ou no entorno laboral, pois ademais está localizado en galego excelentemente, porque a min, se meus personaxes me falan con pronombres de solidaridade e este tipo de cousas, ou tolainas, estas cousas que dicía ao comezo, pois a experiencia, que queredes que vos diga? Mellora un chisco. Toma de nota, estudos. E nada, empecé esta versión actualizada nova xa para que non tuvera de antes, se aparece como descargable gratuito, e que tamén desde fai uns días está disponible na Switch xa con esta versión completa e con máis contido. Así que un bom momento para probar un xogo indie que ademais ten o plus de que está en galego. Neste caso a duración pode andar sobre as 10 horas solo facendo un intento, pero probablemente non vemos todos os finales que teñen nin logremos a facer todas as misións intermedias que hai. Así que botade un ollo porque tamén, por exemplo, os diálogos teñen ese toque pouco Monty Python, Monkey Island, pouco tamén Monsantiso presentando a revista de fin de semana en verán. Quen vira iso entenderá. Cousas que empezan con Mon. Monty Castiñeiros cando fai de Santos, pois igual tamén ten un pouco de Monty Castiñeiras. Probadeo, xa me contades aquí abaixo, ou se xa xogachedes, pois podes comentarvos que vos pareceu. E nada, o protocolo de sempre, dadelle aquí un me gusta se vos gustou o vídeo, se non dadelle, porque é como decir hola, sabes? Podedes suscribirvos a canle, que tamén estamos aí meténdonos no Twitch xa con bastante forza, e agora polo que sexa bautizamos este novembro como o mes de Sonic. Imos xogar así un pouco aos distintos Sonic durante este mes de novembro no Twitch. Tedes máis información dos días e horarios aos que faremos, pois no noso Instagram e no noso Twitter, @recunchogamer. E xa está.